É unha honra para min abrir este certame de poesía de Carral. Moitas grazas polo convite. Son poemas de Fernando Pessoa, que espero que vos guste, cantados na lingua orixinal, ou seja, en galego daquel que falan alá en Lisboa. Quem sente não é quem é, quem vê é só o que vê. Quem sente não é quem é. Atento ao que sou e vejo, torno-me eles e não eu. Cada meu sonho ou desejo, cada meu sonho ou desejo é do que nasce e não meu. Sou minha própria paisagem, assisto à minha passagem. Diverso móvel e só, diverso móvel e só, não sei sentir-me onde estou. Iará, iarará, iararaia. Brabam-dirará, iará. Badam-dirandá, iaraia. Badam-dirará, iará. Darlle gracias a Xunta de Galicia, darlle gracias a Espiral Maior e esperemos que sigamos pa diante con este premio. O seu 20 aniversario, non? Que a verdade é que non se cumpren 20 anos todos os días, non moito menos, e eu creo que é un motivo de orgullo para o Concello de Carral, porque ao final o resto botamos unha man, pero realmente aquí hai un instigador, un impulsor fundamental que é o Concello de Carral. Decía Eva Veiga no vídeo que se sorprendía de ver tanta xente do pobo nun acto así. Hoxe hai un pouco menos, a veces que hai un evento un pouco importante, porque a xente de Carral vai hoxe a Riazor, e a Riazor non vai xogar todos os días os nosos xogadores de 20 anos a Carral. É por eso que está na final da Copa da Coruña, que estáse celebrando neste momento. E, por lo tanto, como digo, vou empezar polos parabéns, en primeiro lugar a Xosé Luis Mosquera, que hoxe é o protagonista, o premio, o 20º premio ao certame de poesía Concello de Carral, e, por suposto, a Modesto Fraga, que ve por fin esta publicación un ano despois de recibir o premio, e un terceiro recoñecemento ten que ser o Concello de Carral. E tamén con Carlos, co técnico de Cultura, que é responsable de guión deste audiovisual que acabamos de ver. Parabéns polo traballo. Tamén a Xosé, que andas por aí, Bocixa, que tamén tiveches que ver neste proceso. É un audiovisual que permite facer un percorrido moi interesante polas sensacións que deixa o premio, porque ao final un proxecto deste tipo é tamén un proxecto de sensacións, de emocións, pero sobre todo sensacións, e as sensacións que acabamos de ver agora falan moi ben do que eu creo que supón este premio dentro do panorama dos certames literarios de Galicia. Neste audiovisual digamos moi ben ese dobre perfil que ten este premio, que tivo este premio ao longo dos anos. Por unha parte, descubrir novos valores ou recoñecer a persoas que estaban comezando na súa produción literaria, xunto co recoñecemento a persoas xa un nivel de recoñecemento a persoas consagradas ou persoas que xa estaban situadas dentro do ámbito, dentro do sistema literario galego. Na Casa da Cultura de Carral, o 5 de maio de 2017, reúnese o xurado da 20ª edición do concurso Poesía Concello de Carral, formado pola presidenta Margarita Ramilo, concelleira de Cultura, Teresa Seara, Motero, Modesto Fraga, e actuando como secretario Carlos Lorenzo, para elixir a obra gañadora. E declarado pola presidencia Alberto Ato, á vista de 46 obras presentadas, procedes a deliberación acordando elixir por unanimidade como obra gañadora presentada co título Das árbores tropicais e do amor, e coa alcume Xula Basana.
A Berta aplica, compróbase que o autor da obra é Xosé Luís Mosquera Campo. Últimamente acórdase comunicar ao autor e aos medios de comunicación o resultado da liberación do certamen. E cedo a palabra a Ima Otero, a ver por que lle diste o premio outra vez aquí a Xosé Luís Mosquera. Como carralexa, fai unha especial ilusión tamén estar nunha data como esta, e poder ver no vídeo toda esta xente que pasou, que fixo, que levou o nome de Carral, non só por Galicia adiante, senón máis aló, non? Tamén pasou ese telón de grelos, viamos na imaxe do vídeo estes grelos, non? Que creo que escolleron, non sei se Xosé Bocixa ou Carlos, efectivamente. Máis que iso, para min, a importancia que ten como carralexa é que levo 20 anos medrando, bueno, xa estaba medradiña cando empezou o premio, pero medrando máis como lectora, abrir cada ano o buzón e atopar o poemario premiado, non? Porque antes enviaba sempre ás casas daqueles que éramos socios da biblioteca pública, pois era sempre unha sorpresa así moi agradable, o atopalo en riba da mesa co almorzo, porque alguén da casa abrir o buzón e choraba ali co café. E ademais, isto pode parecer unha experiencia íntima, persoal, despois falando coa xente, tanto da miña xeración, un pouco máis e un pouco menos, incluso nos bares tomando unha copa, un anaco de pan de Carral, o que sexa, víamos que había moita xente que lle facía ilusión esa mesma cousa. E xente que igual que de outra maneira non se teria chegado xente da vila a poesía, pois sí, se achegou as obras de Baldo Ramos, Venerado en Carral, ese poemario que foi moi lido, ademais, a Oriana Méndez, a Eli Ríos, etc. E ademais comprobar que a xente tamén ven aquí todos os anos a refrendar algo que considera que é importante para unha vila, que non é moi grande, Carral, pero, en fin, que o considera que é un valor, un patrimonio máis da vila, pois a mí parece fundamental, non? Crear ese tecido que parece pequeno, pero que pode facer un pobo pois un pouco máis grande. Reitero os parabéns, que Xosé Luís Mosquera Camba, e que ademais seguindo este caminiño de grelos, non? Que encete aquí que nos separa do Mesón do Vento, pero tamén nos arrima un pouco a Betanzos e a Bergondo, temos que dicir que se trata tamén dun medio veciño, non? De Bergondo tamén, que gañou xa na nesta cabalística numérica, pois gañou o 10º premio e volve a gañar no 20, non sei no 30 se estás pensado presentarte, pero animaríate. Polo seu perfil profesional, porque é profesor de Historia da Arte e ademais ten traballado en ensaios xa nese eido tamén é publicado, outorgalle creo que unha originalidade especial a súa obra, que creo que valoramos tanto Modesto, que estaba no xurado, como Teresa, que anda por aí. Pareceunos un libro moi original, porque viña enriquecer un pouco unha beta moi presente na lírica contemporánea e tamén na lírica galega, que é quizáis por un exceso de filólogos, non? Que hai neste país, tamén traballando na poesía, de empregar o texto, a literatura, como unha ferramenta de interpretación do mundo, máis que como un espello onde se mira o mundo. Pero moitas veces nesa beta, así máis metaliteraria, as referencias son demasiado lingüísticas ou demasiado literarias e faltan ás veces outras disciplinas, non artísticas. Entón, neste poemario hai moito cine, hai moitas artes plásticas, tamén moita pintura do Renacemento, pero tamén das vanguardas. E tamén hai unha importancia fundamental da música, da imaxe. E baixa sería fundamental. Esa originalidade tamén se percibe un pouco na forma de proxectarte ti como poeta no mundo literario, no sistema literario galego. Non te prodigas moito, por desgraza, aínda que si és moi querido pola crítica, porque os poemas que has publicado case todos foron premiados. Comezaches en 2000, teño aquí, 2003, na editorial Positivas, con A tensa calma da catapulta. En 2003 tamén Amebas, publicado pola Sociedade de Cultura Valle Inclán, e que recibiu o premio Esquío, importante tamén nese ano. No 2007, publicado despois no 2008 por Espiral Maior, foi premiado neste concello Nadia Semoán, e 10 anos máis tarde este poemario que nos trae aquí, que é das árbores tropicais e do amor. Percíbese, unha vez lido este poemario deste ano, volvín ler o de hai 10 anos, o de Nadia Semoán. A verdade é que creo que son que unha obra enriquece a outra, ou que son dous espellos que se miran ao longo de 10 anos, pero 10 anos que melloran moito tamén a lectura do anterior, pois que é unha riqueza. Nos, de feito, cando abrimos a plica
os membros do xurado, antes de abrir a plica, pensábamos que estábamos a descubrir unha voz nova, dunha persoa nova, non pola falta de madurez, que hai moita madurez e hai moitas referencias, ademais, culturais nesta obra, que non falarían dunha persoa de 20 anos, 20, 30, pero pola frescura, pola pulsión vital, non? Que se percibía. E despois abrir a plica, ver que non era unha persoa tan nova, pois tamén nos fixo moita ilusión ver que ao longo do tempo, despois deses 10 anos, pois aínda se mantiña esa chama, esa paixón vital con máis forza, non? Entón, parabéns tamén por nese sentido. Tamén nos chamaba a atención a pluridiscursividade, hai moitas linguas tamén, aparece o italiano, aparece o portugués, aparece o inglés, aparece moitísimas linguas, e ademais están escollidas en cada momento para unha carga semántica moi forte, engádelle a escolla de cada unha das linguas unha intensidade especial ao poema. E despois tamén nos chamou a atención a imaxe, non só a recopilación de imaxes, senón crear en cada verso imaxes que ao final revelasen combinacións imposibles de conceptos e de obxectos, de vidas e de cousas, pero son precisamente esas mesturas insólitas as que revelan a existencia e un dos seus motores que sería o amor. Inda que nunha primeira ollada non parece que este sea un poemario amoroso, porque usa moita linguaxe vanguardista, do cubismo, do surrealismo tamén, quizá máis cubismo que na anterior, que era máis surrealista, hai 10 anos. Realmente é un poema de amor, tamén, ou un poemario de amor, ou iso nos pareceu. En ese sentido, no amor visto tamén como utopía, como ficción, como construcción, percibíamos unha referencia, un espello con ese poemario anterior de Nadia, non sei moa. Vou ler só un verso do poemario de hai 10 anos, onde se fala desa querencia polas utopías, e que di: eu querería cousas que nunca dan chegado, decías hai 10 anos. E despois iso referidos á construcción amorosa, unhas páxinas despois, hai 10 anos tamén, teño medo de atopala, é por eso que a busco sen desmaio. Bueno, pois voulle facer entrega. Xa ten dous, non? Con este, sí. Con este. Pois bueno, pois enhorabuena. Enhorabuena. Non sei se... Despois do que se puido ver no vídeo e do que eu xa sei tamén por experiencia, creo que é unha vila que está perfectamente encadeada ao premio de poesía, dicía o Inma, e eu non vou descubrir nada novo, entón creo que teño que dar as grazas a todos os carralexos en conxunto, á Corporación Municipal en particular, a todos os que a precederon e fixeron posible que exista este certame, o alcalde en concreto, porque me agradou moito escoitar onte, que eu estiven aquí e vin por primeira vez o documental, bueno, o vídeo e hoxe outra vez, que el ten ilusión porque chegue aos 50 anos, como mínimo dá por sentado que vai chegar aos 25, que é o que está organizando Carlos, entón é unha maravilla poder escoitalo. Quero sumarme tamén ás palabras de Anxo, que dicía que se sentía orgulloso de poder estar hoxe aquí neste 20 aniversario. Entón eu tamén estou orgulloso de estar neste 20 aniversario, pola parte que me toca, claro. Quero agradecer tamén a que Miguel Anxo Fernambello siga servindo de motor importante en que isto continúe. Os textos vanse sumando ano tras ano e esperemos que efectivamente chegue a eses 50 como mínimo. Quero aproveitar para felicitar a Modesto polo premio do ano pasado. Eu non estiven aquí, acabo de encontrarme co libro e con el, felicito personalmente a todos os que me precederon, menos a min, por suposto, e a todos os que non conseguiron pois poder estar ocupando este lugar, pero que sei que non desmerecen en ningún caso, porque a min tocoume formar parte do xuri e sei que é moi difícil a veces acertar ou elixir, porque non só existe un libro en potencia entre os 40, 46 que se presentan, sino que a veces hai, pois non digo os 40, pero hai moitos libros que merecerían selo. Eso le van a pedir desculpas por terlle roubado este protagonismo a algunha outra persoa diferente nesta ocasión. E decían un fragmentiño que aparecía ao final dese vídeo
que creo que presentarse aos certames é o que normalmente facemos todos os que escribimos poesía, porque a pesar de que Anxo Lorenzo dicía que hai moitos lectores, moitos hai que poñelo entre comiñas, pero bueno, probablemente hai máis dos que había noutros momentos, e presentarse aos certames e gañar é moi difícil, o máis fácil é perder. Eu son un perdedor de certames de poesía. De feito, este ano gañei coas árbores tropicais e co amor, pero perdín con outro libro, que teño que dicilo, non vou dicir cal era, pero perdín con outro. Entón, estou aquí como gañador, pero tamén como perdedor. Entón, quero falar tamén no nome deses perdedores, non? Bueno, darlle as gracias a Inma, darlle as gracias a Teresa e darlle as gracias a Modesto por escoller o meu libro. Eles escolleron o meu libro sin saber quen estaba detrás, obviamente, logo encontráronse con que ese nome respondía ao meu. Eu estou encantado de que así fora. Inma dixo un montón de cousas do libro que eu non sabía, espero que agora, cando teña paciencia para relelo outra vez, cousa que me costa facer, pois me permita entender o mellor. E bueno, quero dicir que eu escribo poesía, pero non sei o que é a poesía. Cada vez sei menos o que é a poesía e, sin embargo, cada vez, pois, non sei se teño que dicir necesito, se é unha necesidade, ou é un vicio, ou é un hobby, ou son as tres cousas xuntas. Necesito facelo, necesito escribir, e a vanidade que supoño que temos todos os que escribimos, ou polo menos eu teño, lévanos a tomar decisións impulsivas que, cando vemos algo feito, ocurresenos intentar que alguén o lea e o publique. E bueno, a veces acertamos con que hai xente incauta que sí que acepta eso, e outras pois fallamos. Normalmente un, ou polo menos eu, sempre acaba arrepentido. Sempre acaba arrepentido porque co paso do tempo un vai sendo outro, e o que vai quedando atrás sabe que foi cousa dun, pero bueno, non está sempre conforme co que foi un. E iso, polo menos, é o que a mí me pasa. Dito eso, e sumando un pouco a interpretación que facía Inma e que supoño que respondía a que fixeron os tres membros do xuri, eu creo que sí que é un libro de amor, e un libro de amor que comeza polo final. Pedíame Carlos que fixera unha lectura de un poema, vou ser brevísimo, pero o final do libro, e poño as gafas porque senón vai me pasar como alcalde, o final do libro remata con unha observación que di: das árbores tropicais e do amor comezouse a escribir na noite do domingo 30 de outubro de 1977. E xa choveu, evidentemente. Esa noite eu declareime, por chamarlo de alguna maneira, e era como se facía entón, a que hoxe en día é a miña parella. Pasaron anos, sigue sendo a miña parella. Este libro non é un relato desa relación, pero sí que é fillo, evidentemente, das vivencias que pasamos xuntos, boas e malas. E este libro, que se comenzou a escribir sin saber que iba a ser un libro, con versos e con poemas que non sabían para onde iban, acabou coséndose gracias a ela que está aí. Todo eso foi debido a esa fotografía que serviu para extraer o propio título. Vai ser o poema que lea, será o único, é breve, son 2 versos, é o poema número 2, están numerados todos, non teñen título, e di así: na foto camiñabas pola azul alameda de Xacarandás en Xerez, e iso é case todo o que sei das árbores tropicais e do amor. Moitas grazas a todos. Moi boa noite a todas e a todos vostedes. En primeiro lugar, parabéns de corazón a Xosé Luís Mosquera Camba por este novo premio Concello de Carral, tras unha década, 10 anos despois de telo acadado, non, con aquel libro Nak ya se moi, non? Entón, parabéns e o reconhecimento ao poeta por este novo libro e por este novo premio.
Parabéns e tamén recoñecemento, o alcalde acaba de sair, el dicía que leva 15 anos entregando este premio, estando alentando continuamente a convocatoria e o feito desta celebración en Carral con este premio. Entón, o recoñecemento a José Luis, non? Por esa teima, por seguir nesta teima de facer de Carral tamén non só un paraíso e unha referencia no que atinxa o pan, que é un alimento fundamental, sino tamén mantendo ese alento e esa referencia no que atinxa a poesía, que é tamén outra forma de alimento, neste caso un alimento espiritual. Recoñecemento tamén a Anxo Lorenzo, que ano tras ano tamén está aquí en Carral con nós. Iso significa que a autoridade cultural do país pois refrenda e apoia o feito poético de Carral e este premio. Por tanto, o meu agradecemento. Carlos Lorenzo, que é a enerxía básica, que está na base, que está nas raíces de todo o que significa este premio. Xa falaron antes os poetas e as poetas do que significa o premio, 20 anos aí, por tanto tamén Carlos, todo o recoñecemento, todo, en fin, o agradecemento, non? Polo teu traballo mantido no tempo. Eu quería tamén celebrar, agora non está aquí Xulio Valcárcel, que saiu, Miro Villar, Luis Lamela, historiador, Teresa Seara, que están aquí hoxe entre nós, pois celebrar a vosa presenza. Dúas das voces poéticas que eu admiro e que eu quero, como son Miro e Xulio, un gran historiador que fai que a memoria histórica en Galicia teña un primeiro plano de coñecemento, e Teresa Seara, que a profesora Teresa Seara, unha das grandes críticas estudiosas da poesía galega contemporánea. Modesto Fraga, estamos diante do seu sétimo libro. Estamos tamén diante, aí os números coinciden, Modesto, 20 anos de poesía, porque o seu primeiro libro, se non estou trabucado, do Amor Salgado é do ano 1997, por lo tanto, aquí coincide os 20 anos de poesía de Modesto Fraga cos 20 anos do Premio Concello de Carral, van parellos. De Balar sen pel, vou ser moi breve. De Balar sen pel, que é un título que inclúe como un xogo interior, un xeito de anagrama interior, de balar sen pel eva sen pel, de balar sen pel eva sen el, eva sen el. Estamos diante dun libro feminista. Vostedes agora terán a ocasión de ler os poemas que o compoñen. Na pel da muller, unha Eva, polo tanto, esa Eva do devalar, esa Eva, unha Eva autónoma, unha Eva libre e unha Eva individual. Eu creo que na trayectoria poética de Modesto Fraga, na liña poética do autor, estamos diante dun libro non clasicista, porque Modesto Fraga, como saben vostedes, é un poeta que cultivou de xeito con gran mestría as diversas formas poéticas, o soneto en particular, e sempre concibiu a poesía como unha forma vital de comunicación. Pero aquí, neste libro, neste de Balar sen pel, accedemos a unha apertura, ou a unha obertura, se se quere, estilística, porque aquí xa non son poemas da forma, son poemas do fondo. Os poemas aquí articúlanse en base a unha poesía ou unha visión poética que poderíamos denominar da conciencia, poesía da conciencia. Hai tamén conciencia da poesía, evidentemente, pero articúlanse nesa liña
de conciencia crítica que vai máis a instalar no poema un fondo de coñecemento, de utilizar a palabra poética dende o prisma do bisturí, non? Que analiza aspectos concretos da realidade, neste caso as mulleres falantes, a muller falante como individuo e as mulleres falantes nun xogo de intertextualidades moi interesante que os lectores e as lectoras terán ocasión de descubrir. Aí está Simone de Beauvoir, Alfonsina Storni, Xoana Torres, Virginia Woolf, Gioconda Belli, Safo de Lesbos, Mónica Góñez, que é unha excelente poeta tamén da Costa da Morte, plantexa Modesto, por lo tanto, ese xogo de voces que se une ás mulleres falantes que como nun friso ou nun teatro elevan as súas voces en forma de poema. Como dixen que ia ser moi breve, e teño que ser moi breve, ainda que poderíamos utilizar outras aproximacións a este libro moi atractivo, moi condensado, moi ben establecido na súa composición e na súa armonía, mesmo armonía visual, porque hai unha certa teatralización nas voces que flúen nese xogo de intertextualidades, e eu que sempre recoñecín e aprendín das formas poéticas de Modesto Fraga, algúns sonetos espléndidos que el ten escrito e publicado, agora síntome particularmente atraído por esta nova poesía de Modesto Fraga. Penso que esta apertura na súa traxectoria poética é moi importante, que estamos diante dun libro que non vai ficar só no título ou que forme parte desta colección de poesía de Espiral Maior, facendo o número, por certo, 270, senón que vai ir máis alá, ou seja, isto inaugura unha nova tensión na poesía do poeta da Costa da Morte, que é Modesto Fraga, e creo que hai unha nova visión da poesía como ferramenta de análise da realidade. O poeta aquí, con ese diálogo que establece esas voces, esas mulleres falantes, pois sí que abre unha nova perspectiva que eu coido que vai ser moi fructífera, moi fructífera para a súa propia poesía individual como poeta, e moi fructífera para o que é marcar ou trazar novas liñas que se ben existen na historia, si o feito de iluminalas cunha voz propia como a de Modesto Fraga, pois si tamén nos permite crear no que o universo, a constelación da poesía galega, pois unha voz marcada, unha voz que se erixe con autoridade poética como a que posúe o autor para levar a cabo pois esa contribución neste caso penso que é moi importante a poesía galega do noso tempo, que é este de Valar sen pel do querido e admirado Modesto Fraga. Moi boas tardes a todos e a todas. A verdade é que estou moi emocionado despois de escoitar as palabras de Miguel Anxo, poeta admirado por moitos de nós, sobre todo da miña xeración, poeta editor ao que lle debemos a grandeza de levar a poesía galega a uns niveis extraordinarios, con títulos como poden ser estes 270 libros que compoñen a colección de Espiral Maior. A verdade é que o volume é unha auténtica fermosura, unha preciosidade. A capa, o diseño de portada é da autoría de Vicky Rivadulla,
unha artista plástica da Costa da Morte tamén. Eu quixen tamén darlle presenza á Costa da Morte, dado que se trata dun libro, como moi ben apuntou Miguel Anxo, escrito en voz lírica, un suxeito lírico feminino, que pretende, con toda a humildade do mundo, ponerse do lado, dese outro lado do telón, que é do lado das mulleres. Quixen que Vicky, que tamén plasma moito na súa obra pois a reivindicación feminista, estivese presente, e esta fermosura que vedes de debuxo, pois vense as distintas mulleres, as mulleres traballadoras, de distintas facetas, que eu creo que complementan moi ben todo o contido do libro. A parte da emoción e dos agradecementos que non podo obviar hoxe, pois moi ben tamén a Anxo Lorenzo, a Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, que como todos os anos sigue respaldando iniciativas como esta do Premio de Poesía de Carral, que como vimos anteriormente no magnífico documental que se expuxo, é un dos referentes da poesía galega actual. Agradecer, por suposto, ao Concello sempre implicado, o Concello de Carral, porque tamén mencionou o Inma, de alguma maneira o nome de Carral recobra unha universalidade. Carral é coñecido por moitas cousas importantes, todo o mundo coñece a valía deste municipio, pero que sexa tamén un dos municipios asociados á poesía galega, iso tamén é moi de valorar. Eu creo que sempre os poetas e as poetas estaremos en débeda con Carral por permitirnos tamén ser un pouco, estar empadronados poéticamente neste concello. Para min é unha honra poder estar empadronado poéticamente na vila de Carral. Do libro creo que non procede falar moito, son máis partidario de que os lectores sexades os que despois de ler o poemario pois saquedes a vosa conclusión. Ademais, despois de todo o que dixo Miguel Anxo, penso que pouco podo engadir. Por lo tanto, creo que o máis importante, o único polo que pode justificar a miña presenza, aparte de pola inmensa liricia que supón ter nas mans esta maravilla, é por dar a posibilidade de lervos algún dos poemas. Así que vou vos ler non moitos, porque o importante penso que o leades ao final, que leades vos os poemas, porque eu creo que non é interesante nin explicar os poemas, porque estamos condicionando a lectura, nin tampouco falar moito deles. Cando estoupou a bomba, a pequena Ralia xogaba no pozo común a facer circuliños coas mans na tona da auga, como a todos os días, á mesma hora. Aquela mañá de agosto, os danos colaterais obrigaron a abandonar o seu fogar, as súas bonecas, o seu balón, o seu tren de xoguete. En ocasións, aínda fala deles, cando alguén, un fotógrafo da Wallpress, algún correspondente de guerra, lle pregunta pola súa orixe, pola súa familia, por aquel fogar humilde, polo pozo común que agora non existe. Tras varios intentos de cruzar o Mediterráneo nun caiuco miserável, fuxindo da guerra no seu amado país, Ralia e miles de refuxiados máis soñan novos horizontes, ilusas expectativas, sombríos paraísos, pechados a cal e canto. Cando estoupou a bomba, Ralia tivo un mal presaxio e abriu os ollos. Agora dorme cada noite nunha caixa de cartón, asustada, aterecida e triste. Quixen empezar con este poema porque o drama dos refuxiados segue estando aí. Nós somos un pobo emigrante, un pobo que sufriu ter que deixar a súa terra, e un ano despois ese drama segue aí. Eu creo que tamén de alguma maneira tiña que estar presente neste libro, porque hai moitas Ralias, moitas mulleres inocentes polo mundo que non son famosas nin figurarán en páxinas douradas de grandes obras, pero que teñen a súa loita no seu día a día. Unha das figuras que máis me impresionou nestes anos é a de Angélica Namaica. Angélica Namaica é unha muller, unha misioneira, que todos os días percorre 25 km na súa bicicleta para axudar as mulleres no Congo, que son sometidas a abusos por parte dos exércitos. Ela é un exemplo desas mulleres loitadoras que están no outro lado do telón, das que ninguén fala, que non son famosas, pero que, como
como dixen antes, están aí, non? Con ollos de pantera, Angélica Namaica sortea continuo cada día as ensanguentadas corredoiras do Congo. Na súa bicicleta solidaria, aló vai pedaleando, clac, clac, clac. Coas primeiras raiolas do amencer, sen tempo para mirar atrás, engule a terra toda da ignominia e percorre as áridas chairas habitadas por humanos que se saben invisíveis. Clac, clac, clac. Son corpos de mulleres vítimas do estupro e da barbarie, que respiran e berran coas mans da dignidade, ora perdida, ora arrebatada. E outra desas mulleres é Vandana Shiva, unha muller ecofeminista que se fixo famosa tamén no mundo porque chegou a amarrarse ás árbores para evitar as talas incontroladas no seu país. E na semente da terra onde renace a vida a golpe de legón, sábeno en Deyarún aos pés do Himalaya, onde o ferro opresor da incivilización leva séculos forxando na pele indíxena as sombras da colonización e da miseria. Vandana Shiva pisa con rabia cada día a terra dos seus ancestros, pica con tenrura cada folla que atopa ao seu paso, como se fose a última en caer, a última. Come raíces, bebe ríos, respira árboles, e ás veces voa tamén Vandana como unha águia imperial, escarbando coas uñas cada suco espoliado, cada rego oprimido, cada xugo, liberando camiños de escravitude e infamia. Nesta segunda parte do libro, unha parte dos poemas que vos acabo de ler son evidentemente unha voz lírica, un xeito lírico colectivo, non? Son mulleres loitadoras. Na primeira parte do poemario é un eu lírico que eu por vez primeira quixen que non fose ninguén, non? Quixen unha especie de, como dixo Miguel Anxo, de teatralización, como se a persoa que fala estivese realmente sentada observando o que pasa ao seu redor, de alguma maneira como unha metáfora do que pasa na vida ou no día a día, non? Que estamos diante dunha televisión vendo cousas todos os días que moitas veces son impresionantes ou que causarían xa case común, parece que non nos afecta, non? Entón quixen de alguma maneira que a primeira parte do libro, esa muller que fala, que mantén intertextualidade tamén con outras voces, falase desa maneira, non? Esa voz que resoa imperceptível nas estancias da casa, ese silencio xordo do insondable, acaso unha mirada, mentiría se dixese eu tamén navegar contigo, adoro a nosa soidade, de todo o que nos une apenas nos separan uns segundos e ti segues aí ausente mentres falan os silencios, mentres falan. Non somos inocentes e soñamos. Ti estás do outro lado, eu vexo-te no espello sen apenas mirarte. Se queres, mentres agardas, podo pintar as uñas espida para ti, mentres agardas, como un voyeur, e observas cada sombra que vai deixando rímel nas pestanas. E o último poema que vou ler é unha homenaxe a tamén esas mulleres de hoxe que siguen na loita no día a día contra todo tipo de adversidades, tamén adversidades de tipo social, cultural, político, judicial. É un texto que vos vou ler de contar. A ver se recoñecedes ben a historia, porque detrás hai unha historia real. Entrarei espida unha e 1000 veces na capela do prohibido, a procura de cálices de incenso que purifiquen a miña alma de puta, e serei Rita Maestre, María Soliña, Sojourner Truth, por vivir 1000 herexías preñadas de luxuria. Moitas gracias. Gracias.